Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos ca información nesta xornada de martes, día 27 do mes de xaneiro, na que, en principio, non temos que informar de ningún desperfecto motivado polas intensas chuvias que tivemos ao longo de onte e da noite de onte. Puxémonos en contacto con Protección Civil e a gas un poste de luz en Pedamúa. No resto non hai que levantar de momento ningún tipo de desperfectos que sepan de momento, informábanos desde Protección Civil. Pois no informativo de hoxe, tanto na radio como na televisión de Cerceda, imos a falarlles de que este próximo xoves, pasado mañán, hai pleno ordinario. Será ás 9 da noite e saberemos os puntos no orden do día. Tamén se poden anotar xa dende onte un partido de baloncesto para a rapazada ata 18 anos. Falaremos do servicio de pediatría que está xa en vigor durante toda a semana en Cerceda. Falaremos do DNI que se pode renovar aquí no noso concello e tamén falaremos de o cruce de Cerceda, o colexio que vai a conmemorar os seus 50 anos. Falaremos das probas para a obtención da ESO para maiores de 18 anos, do programa de promoción da saúde que se está levando a cabo xa, tamén da recollida de lixo voluminoso que se levará este último venres de mes, día 30, e de novas convocatorias de axudas á natalidade por parte da Xunta de Galicia. En canto tempo, as previsión son de que seguiremos con tempo revolto, posibilidades de precipitacións que poden ser trebuentas e baixada de temperaturas. Pasado mañán xoves hai pleno ordinario. Será ás 9 da noite no Salón de Plenos da Casa do Concello, este xoves día 29, e que poden seguir si queren en directo pola radio e pola televisión de Cerceda, tamén en internet. Poden seguirnos na nosa canle de YouTube, TV Cerceda. No pleno deste xoves pleno ordinario, dentro dos puntos do orden do día, o primeiro será a modificación das tasas de actividades deportivas e culturais. O segundo será aprobar a delegación da Xunta de Goberno da atribución dos precios públicos. Terceiro punto será a comisión de deslinde con Carral. O terceiro punto será a disolución definitiva da Radio Televisión de Cerceda. O cuarto punto será o Plan de Obras e Servicios 2026 da Diputación e, por último, serán xa a aprobación das actas anteriores da acción de decretos da Alcaldía e mocións, rogos e preguntas como corresponde a pleno ordinario. Será este pleno, insistimos, este xoves que ven, día 30, a partir das 9 da noite. Mais temas, falamos de un partido de baloncesto porque o venres 20 do vindeiro mes de febreiro, venres 20 de febreiro, o Concello de Cerceda, en colaboración co equipo Básquet Coruña, invita a xóvenes de ata 18 anos do noso Concello a ver o partido de baloncesto entre o Básquet Coruña e o Estudiantes. Ambos na segunda categoría do baloncesto nacional e xogando por recuperar para poder voltar á Liga ACB. O Estudiantes, un histórico do baloncesto español, e o Básquet Coruña, que o ano pasado estaba na máxima categoría, descendeu e agora vai primeiro e pretende voltar de novo á Liga ACB. Un interesante e bonito partido que se disputará no Palacio, o mellor dito, será no Coliseum da Coruña, ás 9 menos cuarto de ese día, venres 20 de febreiro, ás 9 menos cuarto, será o encontro, como decíamos, no Coliseum da Coruña. A inscripción abriu xa onte e as plazas son limitadas. É gratuito, pero deben inscribirse nun enlace web que atoparán na páxina web do Concello, www.cerceda.org, ou atoparán nas redes sociais do Concello. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar por teléfono o teléfono do Concello 981 68 50 01 polas mañáns. E tamén, como vimos insistindo estes días, o servicio de pediatría volve a estar toda a semana en Cerceda, de luns a venres, ante a queixa dos pais pola supresión do servicio de pediatría os mércores. O Concello de Cerceda contactou coa xerencia do área sanitaria da Coruña para xestionar este problema como noutras ocasións.
A noticia, evidentemente, dende a semana pasada é que se recuperou o mércores como día de consulta de pediatría, quedando así o servicio disponible todos os días de luns a venres no centro médico, no centro de saúde de Cerceda. Decir que o noso concello é un concello ademais con tasas de natalidade con tendencia ascendente nos últimos anos, polo que non hai xustificación para minorar esa prestación. Van a ser luns, martes, xoves e venres, se seguirá ofrecendo a primeira hora e ata media mañán, e os mércores será ao revés, será de media mañán ata mediodía. Outro asunto máis, o DNI, o Documento Nacional de Identidade, que si queren vostedes renovalo, se o teñen caducado, valle caducar en breve, que sepan que poden renovalo aquí en Cerceda. Xa está aberto o plazo para poder solicitar cita para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. Será o luns 9 de febreiro, cando veña o equipo da Policía Nacional para facer este trámite. Hai que pedir cita nas dependencias da Policía Local na planta baixa da Casa do Concello. Ali daranlle a cita para que ese día, o día luns 9 de febreiro, poden renovar o DNI en Cerceda. Recordarlles tamén que, se están pendentes máis adiante, que haberá outra nova visita para renovar o DNI o día 14 de abril. Falamos agora do Colexio Cruce de Cerceda, que este ano conmemora o seu 50 aniversario. En concreto, o pasado mércores día 21 de xaneiro foi a data na que cumpliu 50 anos. Foi alá para o 21 de xaneiro do ano 1976, cando o Boletín Oficial do Estado publicaba a orden de creación, naquele momento o denominado como o Cruce, Colegio Nacional Mixto de Educación Xeral Básica, EGB. O Cruce ten previsto celebrar o aniversario con diversas actividades ao longo do curso. Unha delas, unha festa aberta a xeito de romería, programada para o sábado 14 de marzo no propio recinto escolar. Están chamados a participar toda a comunidade escolar actual, exalumnos, exprofesorados, e tamén decirlle que na apartado musical se encargarán tamén alumnos e exalumnos nunha mostra da viveza musical que deu este colexio. Ali estarán grupos e artistas tan salientables como Cenzar, Mr. Camándula, Carlos Xenderal ou Broa. Nos próximos días tamén se poñerán a venta os tickets para asistir a esa xornada na que tamén haberá fotografías históricas, visitas ás instalacións e sorpresas. Este colexio, lembren que cando se puxo en marcha se suprimiron as escolas unitarias donde había todos os estudiantes, como era no campo da Feira de Cerceda, unha en Gontón, outra na Picota, na Velleira, no Pedregal, no Barroso, en Quintán, en Liñares, en Vilar de Fraga, etc. En este caso é o 50 aniversario do Colexio Cruce. Tamén lles falamos das probas para a obtención da ESO para menores de 18 anos. A Consellería de Educación convocou as probas para a obtención do título de graduado en ESO para maiores de 18 anos para as convocatorias de marzo e de xuño. O plazo para matricularse, se queren ir no mes de marzo, teñen que facelo dende o pasado luns ata o 6 de febreiro. É dicir, está aberto o plazo ata o 6 de febreiro para a convocatoria de marzo, mentras que para a convocatoria de xuño o prazo é do 7 ao 17 de abril. En marzo o examen vai a ser, en concreto, o 27 de marzo, e en xuño o examen vai a ser o 5 de xullo. Deben presentar o modelo de solicitude, o DNI, e no caso de que sea necesario, certificación académica de probas superadas. As solicitudes poden presentalas no Instituto Eduardo Pondal da Coruña, no Instituto San Clemente de Santiago, entre outros, que son os que máis preto quedan de aquí. Para poder ter máis información poden chamar o teléfono do Concello 981 68 50 01 e poñerse en contacto coa Oficina de Promoción de Emprego do Concello, con Belén Viqueira, ou directamente tamén poden chamar ao teléfono da Xunta 981 54 65 49. Dende fai 2 semanas o Concello de Cerceda puxo en funcionamento o programa Promoción da Saúde xunto coa Dirección Xeral de Saúde Pública da Xunta de Galicia. Un programa que abrangue actividade física, alimentación saudable e benestar emocional. Van a ser todos os xoves
polas mañáns ata o mes de xuño, dende xaneiro ata xuño, xoves pola mañán a partir das 11 con actividades teórico, prácticas, etc. Será no viveiro de empresas de Cerceda. Xa comenzou con alimentación saudable e así vai a continuar os próximos xoves, pero tamén se falará de benestar emocional e de actividade física con andainas incluídas. Se alguén quere anotarse, é gratuito, teñen que achegarse ali mismo polas mañáns os xoves ao viveiro de empresas ou por teléfono chamando o 881 98 15 53 ou poñerse en contacto co Concello, coas oficinas de servicios sociais. Recordámoslles que este venres que ven é a recollida de lixo voluminoso porta a porta que o Concello de Cerceda presta como servicio a todos os veciños. Se trata de un servicio donde a empresa concesionaria se achegará a donde lle indiquen a recoller residuos voluminosos, aqueles que non se poden depositar nos colectores da rúa polo seu tamaño principalmente. A recollida realízase os últimos venres de cada mes, polo tanto este venres día 30 corresponde. Deberán depositalo o día anterior, antes das 7 da mañán. Queda totalmente prohibido depositar os residuos voluminosos con máis antelación. Para facer uso deste servicio deberase chamar os teléfonos indicados, os teléfonos da empresa concesionaria, que é o 981 69 30 72 ou o 616 167 131. Aí deben de chamar e indicar donde e que cantidad de lixo van a depositar. Lembrándoles unha vez máis que o Concello de Cerceda dispón de un punto limpo, un lugar donde depositar ese lixo, si queren, ali persoalmente de xeito gratuito. O punto limpo está aberto no Acevedo, martes e xoves polas mañáns, de 9 a 2, e os sábados tamén polas mañáns, de 9 a 2. Falaremos agora de unhas axudas para a natalidade que convoca a Xunta de Galicia. O Goberno galego volveu a activar unha axuda para fomentar a natalidade en Galicia, que ten como obxectivo cubrir os gastos que supón o nacemento de un neno ou nena. A cuantía desta axuda é de 1.200 euros durante o primeiro ano e o plazo da convocatoria actual xa abriu e terminará o 31 de marzo. Esta axuda pode solicitala a través do portal web da Xunta de Galicia. Xa foron ao longo destes últimos anos máis de 120.000 familias galegas as que optaron pola tarxeta Benvida, un programa implantado no 2016 co obxectivo de apoiar as familias nos gastos derivados do nacemento de un fillo, da adopción ou a garda con fins adoptivos. Trátase dunha axuda inicial de 1.200 euros durante o primeiro ano de vida, aínda que esta cantidade pode duplicarse no caso de un terceiro fillo os seguintes. No caso das familias que vivan en localidades con menos de 5.000 habitantes, o monto da axuda se incrementará nun 25%. En canto á resolución desta axuda, se é favorable, o importe se ingresará directamente na tarxeta Benvida, unha tarxeta monedeiro personalizada co nome do beneficiario. Esta tarxeta poderá utilizarse en farmacias, parafarmacias, ópticas, supermercados, tendas de alimentación ou comercios especializados. Decir que a tarxeta Benvida está dirixida a persoas que cumplan determinados requisitos de residencia en Galicia, situación familiar e nivel de ingresos. En primeiro lugar, é obligatorio, como decíamos, ter residencia en Galicia. En canto aos ingresos na renta, na unidade familiar, pois deberán, en toda a unidade familiar, non superar os 45.000 euros. Tamén poden solicitala quenes tiveran un fillo, quenes adoten ou acollen de xeito permanente ou asuman a garda con fins adoptivos de menores ata 3 anos. Asimismo, está dirixido a galegos descendentes de galegos que regresen a Galicia dende o estranxeiro nestas mesmas circunstancias. En canto tempo, seguimos con tempo revolto e así vai a continuar polo menos ata o próximo martes, segundo nos din dende Meteo Galicia. Este mércores mañán continuaremos na influencia das baixas presións centradas ao norte que nos envía unha nova fronte pola tarde e noite que entrará mañán. En canto á xornada, pola mañán, haberá ceos anubrados con chuvias que serán máis intensas canto máis ao sur de Galicia. Xa pola tarde, co paso da nova fronte, as chuvias serán xeralizadas e localmente fortes na mitade oeste. A cota de neve estará nos 1.000 metros pola mañán, subindo xa pola tarde. As temperaturas mínimas continuarán sin cambios, mentras que as máximas experimentarán un lixeiro descenso. O vento soprará do oeste, suroeste, moderado en xeral e pode ser forte no litoral.
Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.